Vamos a ver, eu quería falar sobre o punto de atención no Porriño de urxencias. Fai meses chamábamos a atención sobre a situación que había no centro de urxencias en Porriño, que é o que atende a población de Mos, xunto ca de Salceda, a de Porriño. A situación ainda empeorou máis neste tempo. De feito, os propios médicos deron a voz de alarma ante a precariedade da situación, xa que contan de forma permanente ca mitad do personal. Hai 4 en vez de 8, cando os 8 sanitarios xa estaban desbordados. Instaron a Consellería de Sanidade a reforzar este servicio, tal como xa lle solicitamos no seu día, ou miraron para outro lado? Sara, Aurora, a mí me gustaría saber a través de que tes esa información, porque a nos como Concello non nos chegou ninguna queixa. De prensa, está en prensa. E hai unha manifestacións e todo. Pero non ten nada que ver con vos. Nós temos ausencias en Porriño, atendemos nas ausencias. Si está o personal, a mitad de personal, si antes non había personal... Os médicos do Centro de Saúde de Mos non lo comunicarían. Eu estou constantemente en contacto co Centro de Saúde de Mos, estou constantemente en contacto coa persona que estaba responsable do Centro de Saúde, e para nada, todo o contrario. Hai un médico ahora polas tardes no Centro de Saúde de Mos, con unha baixa, pero que solucionamos. Pero estás falando da asistencia sanitaria diaria. Urxencias están... Pois os propios médicos do Centro de Saúde de Mos que non lo teñen que trasladar. Pois os propios médicos están manifestándose, facendo fans que fixeron esa información e saliu en prensa. Non sei, se non vos informades, se non é asunto meu. Non, eu estou constantemente en contacto co Centro de Saúde. Repito que está en prensa.